arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O efecto bolboreta. A xente na primavera perde o sentido. O sol brilla como é debido. Agroman con vigor as flores que espallan polo aire olores. Chirlan ledos os paxariños e nos valos fan os niños. Velaquí o tempo da paixón que nos cega por enteiro a razón. A violeta fita pra min e os insectos moito rin. Pero onde se metería? Terminou a espera. Chegou a estación da primavera. Bravo, majestade! Fantástica, moi ben! Que maravilla, miña raíña! Escoitar o voso poema é a mellor maneira de acollermo a primavera. Agradezo o primeiro ministro. E agora, como dita a tradición, brindarei cunha copa de néctar de pombiña encarnada. Desde logo, tedes que brindar con néctar. Non hai cousa como as tradicións. Maia! Aquí o traio. Como dicía a miña devanceira Zun Zun 13 a caneca. A beber, a beber, a beber, a beber, a beber. A beber! Ai, que dolor! Estades ben, majestade? Fixo vos mal, maxestade. Que pasaría? Por aquí. Oh! Por aquí. Que horror! É grave, doutora. Eu diría que non. Vexolle un aspecto estupendo, primeiro ministro. Oh, estaba preguntando pola raíña. Ai, era iso. Súa majestade padece fortes dolores estomacais. Por causa do néctar ese de pombiña encarnada que lle serviches ti, Maia. Queríala envelenar, seica. Ministro, pero como di tal cousa? Dicíndoa, está ben claro. O que? Isto non cheira ao néctar de pombiña encarnada. Que raio é? Déame pra aquí. Ai, eu diría que ten un cheiro como o da lama. Cheira a lama. Maia, ti que botaches aquí dentro? Para curar a súa majestade tesnos que dicir que bebeu. Pois se non é néctar de pombiña encarnada, eu non lle sei o que é, porque non enchín eu o recipiente da raíña. É daquela quen foi o que o encheu. Confesa. Pois foi... Pero onde se metería? Aquí cho traio, Maia, o néctar de pombiña encarnada. Por fin, non foi sen tempo. Gustoume dar con el. Maia! Si, xa vou. E así foi como aconteceu. Entón a culpa toda foi de Willy. É intolerable. Dereito para a cela. Non, non, espere, a culpa será de Willy, pero o culpable Willy non foi. Oh, e isto é un trabalínguas. O que ti queres é enredarme con sécolas. Pois espera, mándovos para o cárcere aos dous. O que? Pero non hai dereito. Ai, prego, o ministro, actúe con temperanza, por favor. E ti, Maia, investiga o que aconteceu e consígueme un remedio de contado para esta dolor. Vou no intentar, majestade. Pero como estará a raíña? Non vai dicir nada. Willy, vai espertando. Ai, e logo a que andas, Maia? A investigar. A raíña tomou o néctar do recipiente que me trouxeches e puxos enferma. Pódese saber que lle botaches? Pois eu botaría o néctar que me pediches. Willy! Espera, levas razón. É que tiven un contratempo. Andaba a busca do néctar e parei para botar unha sonequiña. Como? Que paraches para dormir? É que pensei que me chegaba o tempo de sobra, pero vese que me enganei. A bofé que sí. E despois que? Erguínme e fun buscar alguén que me axudase. Néctar de pombiña encarnada, iso xa o sei, pero a pombiña encarnada como será? Ai, levo horas atrás do néctar, cando ben podía estar soneando. Pero como lle chegue tarde, Maia, vais a enoxar moito comigo. Barry! Willy! Que tal?
tal, Willy? Como che vai? Vaime ben. Mira que che digo. Ti non saberás como é unha pombiña encarnada, ou sabes? Que cousas tes? Pero como non vou saber iso? A pombiña encarnada é unha planta perenne que posúe unhas follas moi elegantes, un talo moi longo e, á parte... E por acaso ti non me poderías encher isto cun pouco néctar de pombiña encarnada? Podo, como non vou poder? Tes cada cousa, dame para aquí. Daquela encheuche Barry o recipiente. El trouxo-mo de volta cheo, pero noteino algo nervioso, a verdade. Willy! Aí te lo néctar! Ai, trouxéchesmo, grazas, Barry! Non hai de que. Teño que ir indo que é moi tarde. Arriba, hai que ir falar con Barry. Que sí, que xa vos lo dixen. Ali dentro había néctar de pombiña encarnada. Vaya, en teoría. Que quere dicir en teoría? Pois, a verdade, a cousa aconteceu desta maneira. Encontreina! Quen é o mellor? Eu, Barry! Isto xa está. Hai néctar abundo. Barry! Mancácheste. Tesme que perdoar. Toma, bebo un grolo. Seguro que che fai ben. Estás mellor? Estou. Ai, non! O néctar de pombiña encarnada. Que foi? Souboche mal? Non, pero era para Willy, que deían que lle levaba o néctar de contado. Non te preocupes. Consigo cheu máis agora mesmiño. Ti espera aquí. Pero non o vas conseguir, porque na pradería non quedaba máis que unha pombiña encarnada e acabo de recollerlle o néctar. De veras? Ti tranquilo, seguro que me dou amañado. Entón foi Beatriz a que encheu o recipiente? Sí, que meteu dentro? Pois iso non volo sei. Trouxo-mo o recipiente cheo e eu nada lle preguntei. Vai haber que ir falar con Beatriz. Ei, esperade por min! Sí, é certo. Enchín o recipiente que me deu Barry. Enchíchelo con néctar de pombiña? Pois, máis ou menos. Como que máis ou menos? Que líquido metiches? A cousa foi como vos vou contar. Que deían que lle levaba o néctar de contado. Ti tranquilo, consigo cheu máis agora mesmiño. Sei que era certo. Non hai nin a primeira. Non hai pombiñas encarnadas. E digo eu que outro néctar seguro que lla valer tamén. Non fun capaz de atopar ningunha pinga. Non sei que vou facer agora. Aquí o tes. Ai, estimo cho ben. Marcho a fume de carozo para onde Willy. Entón había auga da poza. No canto do néctar de pombiña encarnada demos auga da poza. Bebendo iso doelle a barriga a calquera. Desculpádeme, non sabía que era para a raíña nin que fose tan daniña. Ai, estamos aviados. A culpa foi túa, Beatriz. Se non chegas a bater contra Barry, non pasaba nada disto. Ten razón. E, por certo, por que raio estabas voando cos ollos pechados, A verdade é que todo foi por culpa de Maia. Como que foi pola miña culpa? E logo non recorda lo que pasou hai uns días. Beatriz, sabe lo que é o efecto bolboreta? O efecto bolboreta supoño que será o meu encanto irresistible. Non, non che é iso. É a idea de que mesmo o suceso máis insignificante pode ter grandes consecuencias. Ai, si, e cales, por exemplo? Pois, por exemplo, din que o simple bater dunhas alas pode orixinar unha reacción en cadea que mesmo provoca un furacán. A ti que che parece? Pois, paréceme sorprendente.
De feito, cando batín contra Barry estaba probando o efecto bolboreta. Quería saber se existía. Existir existe, porque a causa diso a raíña acabou por beber auga da poza e agora está enferma do estómago. Sí, pero sei eu unha maneira de curala. De verdade? Logo, como non vou saber? Vide comigo. Tachán! Con isto. Iso que é? É melisa. É o tal para quitar a dolor de estómago. Palabra. Se ti o dis. Veña, para a colmea. Xa veredes, maxestade, é vos un remedio moi bo. Mais vale que non sexa outra argallada das túas, Maia. Que tal? Pois, estou mellor. Albízaras! Veña, ide cantando. Quen foi o responsable deste envelenamento intolerable? Quen foi o culpable? A ver... Pois a explicación non é moi A fácil. culpa tivo o efecto bolboreta. Como? De que falas?